Hoxe pola mañán asistimos á conferencia sectorial do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia que convocou o Ministerio de Facenda, cousa que xa fora avanzada a pasada semana no Consello de Política Fiscal e Financeira. Nesta reunión, unha vez máis, Galicia mostrou a súa insatisfacción pola marcha deste asunto, por 4 puntos. En primeiro lugar, pola tardanza na implantación dos sistemas de información. Atopámonos xa no mes de agosto e isto non está pechado. En conclusión, é moi difícil de que poidamos ter un sistema de información e de xestión axeitados antes de que arremate este outono próximo e, en consecuencia, a execución dos fondos europeos van saber ralentizados. En segundo lugar, exiximos claridade no reparto das distintas conferencias sectoriais ao mesmo tempo que lle pedimos á ministra que concretase se durante este ano 2021, pero tamén para os anos 2022 e 2023, as comunidades autónomas íamos xestionar o 55% como fora avanzado polo presidente na reunión ou conferencia de presidentes da pasada semana. Non obtivemos resposta nin para os anos 2022 nin para o ano 2023. Isto é moi importante porque tamén exiximos que o que debemos de pretender entre todos é a cohesión territorial e social. Non queda garantida esta cohesión territorial e social e isto é o máis importante para nós. En terceiro lugar, non solamente estamos actuando no territorio as comunidades autónomas, senón que tamén está actuando a Administración Central do Estado e as corporacións locales galegas. Pedimos que no sistema de información se contemple todas aquelas actuacións que na nosa comunidade vai a ser levadas adiante tanto pola Administración Central como polas corporacións locais, porque entre todos conformamos esa realidade que se chama Galicia e esa cohesión que pretendemos respecto de outras comunidades en España. En último lugar, manifestamos que non está habendo unha cogobernanza real. Os fondos que se reparten nas distintas conferencias sectoriales moitas veces non temos información coa suficiente antelación, non se nos pide a nosa opinión e disto non está saíndo nada bo. Polo tanto, nós consideramos que as comunidades autónomas non somos simples encomendas de xestión da Administración Central do Estado. Queremos coñecer, queremos opinar e creo que temos unha traxectoria máis que contrastada para a defensa dos intereses dos nosos cidadáns. Polo tanto, o que estamos pedindo é unha cogobernanza real, o que estamos pedindo é equidade no reparto e o que estamos pedindo é lealtade institucional porque todos conformamos o Estado. E todo isto é necesario porque nos temos que dedicar a xestionar a pandemia e a recuperación económica, en este caso, de Galicia. Moitas gracias. Yeah.